Iremos empezando. Si, iremos empezando, porque ela dixo que viría en canto pudera, pero que a media non chegaba, seguro. E Pepe da Coruña dixo que probablemente non lle dera chegar. Bueno, pois entón, imos empezando, se vos parece, con esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno. Vale, entón, o primeiro punto de orden do día é a ratificación da urxencia. Temos que votar a ratificación da urxencia. A urxencia ven dada porque mañá remata o prazo para aprobar o plan da Diputación, o POS-Plus 2018, e porque, bueno, hai dous puntos na orden do día. O primeiro punto está incluído por iso, porque remata o prazo mañá e foi imposible, dada a dificultad para elaborar os proxectos e a escasez de medios humanos e materiais, pois foi imposible telo a tempo para facer unha convocatoria ordinaria. E a aprobación desa cota é porque, bueno, houve unha modificación presupostaria para dotar de crédito para poder pagar esta cota, e esa modificación non é prorrogable o ano que ven, e entón hai que pagala, e convinte pagala antes de que remate o ano, senón o ano que ven volveríamos a ter que facer outra vez unha modificación presupostaria se non se dá aprobado un presuposto. Esa é a razón da urxencia. Intervencións sobre a urxencia, Partido Popular. Pois efectivamente, mañán ás 3 da tarde remata o plazo para presentar as propostas do Plan Único da Diputación. Nos, como noso grupo, pois levamos desde o mes de setembro preguntando polas propostas para presentar este plan e vostedes esperaron o último día e a última hora para convocar o pleno. Convocaron ademais con apenas 24 horas de antelación, co cal, pois a xente que traballamos, que non temos dedicación exclusiva como vostede, pois temos que organizarnos para poder estar en algún caso posible e en outro non. Tampouco entendemos moi ben a que ven a traer a aprobación da cota de participación nos gastos do STAM, pois que xa hai unha modificación de crédito que se fixo no mes de outubro e non entendemos moi ben a que traer esa cota agora. É evidente que traballando con esta previsión os asuntos son urxentes. O que é evidente tamén é que as prioridades deste goberno pois non son atender os veciños de Muros nin xestionar as cuestións municipais que lles afectan. Non pode ser, ou non debería ser, que levemos 4 meses pedíndolle as previsións para este plan e o traen hoxe a menos de 24 horas de que remate o prazo para presentar os proxectos e con unha documentación que se nos foi entregando a contagotas e incluso hoxe mandaron algunha. Nada máis de momento, gracias. Partido Socialista. Bueno, de que a convocatoria urxente está clarísimo porque efectivamente mañán termina o plazo para presentar na Diputación da Coruña a reclamación de presentar os proxectos e as propostas do Concello de Muros con respecto ás obras, aos financiamentos, ou as intervencións ou o que se fixera co POS-Plus do 2018. Eu coincido ca manifestación da voceira do Partido Popular porque desde que vostede é alcaldesa de Muros pois seguimos cos mesmos trámites, seguimos igual, o sea, non o POS-Plus leva máis de 2 meses no Concello de Muros e non hubo intención ninguna de chamar aos portavoces, de facer os proxectos e decidir cales eran as obras ou as actuacións ou intervencións que se querían facer. Leva máis de 2 meses así, e agora un día antes di que non ten medios humanos. E resulta que os medios humanos, a quen lle diga que non hai medios humanos, pois vai dicir, bueno, pois non ten funcionarios no Concello, ou están de baixa, ou están de vacacións. Si total, os medios humanos que utilizou vostede son externos ao Concello, contratou xente de fora, contratou técnicos de fora, co cal eses medios humanos estaban no mesmo sitio. O sea, esperou o último momento porque é a súa forma de facer, porque son uns vagos e porque non se preocupan absolutamente nada. Efectivamente, non nos queda máis remedio que votar a ausencia porque xa lle chega a vostede a intención de deixar a Muros sin cartos. Non sería esta vez, outra vez, si se lle pasara o día, porque creo que todos estábamos cos dedos cruzados esperando a que convocara o pleno, porque non é a primeira vez
que non convoco pleno. Cando foi no ano pasado que coa subvención co crédito a cero xuros que concedeu a Diputación a todos os concellos, pois a señora alcaldesa encaprichouse e non convocou pleno. Co cal, eu creo que todos os grupos políticos, cando se acerca o día e vemos que vai pasar un plazo, cruzamos os dedos e vamos a ver por onde irá o capricho. En este momento, doulle por convocar o pleno onte ás 4 da tarde, convoco pleno e non manda a documentación mandou parte dela hoxe, co cal a convocatoria nula, pero vamos dicir en baixiño, porque non queremos de ninguna maneira que se nos anule este pleno e non poder facer uso deses cartos que a Diputación pon a disposición dos concellos, co cal a ausencia, xa sabemos cal é a vagancia do grupo de goberno, que non se dedican ni 5 minutos. Bien, con respecto ao punto número 3, que é a aprobación da cota de participación no marco do convenio de colaboración para a xestión compartida no servicio de atención temperada, agrupación de concellos de Noia, Portosón, Lousame, Muros e outros, máis de lo mismo. Nos creemos que isto de urxente non ten nada, fixeron a modificación de crédito cando lles ben facer a modificación de crédito, de todas formas fan unha modificación de crédito e tráeno a este pleno sin ter partidas suficientes, sin ter cartos suficientes para facer frente a isto, e resulta que a factura ou a proposta que lle mandaron ya no mes de marzo, co cal traen agora porque acaba o ano e, bueno, podía traer para o ano tamén, pero durante todo o ano non foi urxente este pago, nin esta aprobación, entón agora parece ser que é urxente. Creo que desde a oposición moitas veces temos que subsanar as carencias do grupo de goberno en beneficio de todos os veciños e veciñas de Muros, simplemente por eso, porque senón era para votar en contra estas urxencias, porque non son urxentes, pero quen son os prexudicados, outra vez máis, os veciños de Muros. Non estamos pola labor, desde logo, o Grupo Socialista, en seguir prexudicando os veciños e veciñas de Muros pola incompetencia do grupo de goberno. De momento, nada máis. Venega, sobre a urxencia. Ben, consideramos que efectivamente é obvio que é urxente aprobar o asunto do plan. Sandra, non sei que che quere, Juan, aí. No micro. Sí. Seguimos. Son cosas do directo. É evidente que é urxente, pero si tamén non entendemos moi ben sin aviso ni nada que se meter aí o pegote este do punto 3 no tema do pos, pois estaría ben que o explicarades. A ver, con respecto ao punto 3, xa comentei antes que había feita unha modificación no orzamento, que foi feita en pleno, por certo. Había que esperar os plazos para que fora efectiva, porque ten os mesmos plazos que a aprobación dun presuposto, vale? E efectivamente chegou en marzo, pero é a liquidación do ano 2016, dicir, enviaron este ano a liquidación do ano pasado. Entón, ao ser a liquidación do ano anterior, a aprobación da cuota, que sí que hai cartos, con esa modificación que se fixo, sí que hai partida suficiente, e así o recolle a interventora no seu informe, por certo, para poder aprobar esa cuota ten que ser o pleno, porque é a cuota do ano anterior, que tiña que ser de todas porque a enviaron este ano. E vai neste pleno, polo que comentaba antes, porque esa modificación de crédito non é prorrogable co orzamento, e se o deixamos para o ano que ven, habería que volver a facer outra modificación de crédito para dotar de crédito e poder pagar esta cuota. Vale. Partido Popular. Pois nada máis que decir sobre a urxencia. PSOE, segunda intervención. Sí, o sea que mandou mal o da cuota foi Noia, foi o Concello de Noia. Foi o Concello de Noia. Foi o que mandou mal a cuota. Mandouno fora de plazo, según dixo usted ahora mesmo. Eu non dixen que mandara fora de plazo. A ver, faga a súa intervención e logo lle contesto. Pregúnteme o que queire e logo lle contesto. A ver, usted di que esta cuota é do ano 2016 e o Concello de Muros, no Concello de Muros, isto entrou o 2 de marzo de 2017. Vale, entonces non sabemos por que se ten en decembro.
Se isto xa entrou en marzo de 2017. E non será polas modificacións de crédito que se fixeron neste Concello. Pois se fixeron, solamente se fan modificación de créditos. O que non se fan orzamentos. Orzamentos non. Fanse modificacións de crédito. Porque como non hai orzamentos, non queda outro remedio. E logo di que a interventora di no seu informe que hai crédito suficiente. E di, corresponderá ao pleno da Corporación a resolución de discrepancia plantexada baseada na insuficiencia de crédito. E pon aquí, existencia e adecuación do crédito, competencias dos órganos de contratación, executividade dos recursos, copia do contrato, carta de pagamento, factura axustada a existencia, e logo di, fiscalizado de disconformidade por insuficiencia de crédito. Eso que di a interventor aquí. E esta intervención informa de desconformidade, o sea, desfavorablemente, a realización de calquer gasto unha vez rematado os importes correspondentes nas partidas. E aquí pon, resultado da fiscalización. Fiscalizado de desconformidade por insuficiencia de crédito. Entonces non entendo, usted di unha cousa e aquí pon outra. Ou haberá que reformar isto ou está informando mal. Informa desfavorablemente ese pago. Eso está claro. E lo di, resultado da fiscalización, fiscalizado de desconformidade por insuficiencia de crédito. Verán eso. É suficiente temporal. Di, o anexo di, o gasto que somete o informe fiscalízanse de desconformidade pola antedita causa de insuficiencia de crédito no orzamento. Di que é unha insuficiencia temporal, pero insuficiencia de crédito. Bueno, sí. Nos queremos saber se hai crédito e por que di a interventora que non hai. Estamos coa urxencia, sí. Pero bueno, vostede remate a intervención e logo lle contesto. Vale, pois xa rematei. Xa rematou. Sí. Venega, nada máis. Segunda intervención, non? Bueno, vamos a ver. Con respecto a que apunta a portavoz socialista, di o informe de intervención, leo textualmente. O gasto que se somete a informe fiscalízase de disconformidade pola antedita causa de insuficiencia de crédito no orzamento ao que corresponden os gastos realizados, é dicir, no orzamento 2016. Non no 2017. No 2017 hai crédito suficiente porque se fixo esa modificación de crédito precisamente para que houbera crédito e poder pagar esta cuota. Entón, se o leo todo, de crédito no orzamento ao que corresponden os gastos realizados e a cuota do 2016. No 2016, efectivamente, non había crédito porque era o prorrogado do 2015 e no 2015 non se contemplou unha partida para colaborar cos gastos do stand de Noia. Por eso non había crédito no 2016 e non se fixo modificación de crédito. Este ano, para que puidera velo, fixo esa modificación de crédito, aprobouse en pleno, pasaron os plazos, non houve alegacións e, polo tanto, agora sí hai crédito. Bueno, como non hai máis intervencións con respecto á urxencia, que é este punto realmente, pasamos á votación de urxencia. Votos a favor da urxencia? Nos abstenemos. Abstencións? Ben, apróbase a urxencia, polo tanto, pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a aprobación da solicitude deste Concello ao Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POSPLUS 2018. Bueno, vamos a ver, apuntaba a portavoz do Grupo Socialista na súa intervención sobre a urxencia que non nos molestáramos en falar cos grupos da oposición para intentar chegar a un acordo. Non dixen eso. Bueno, houbo, non me interrumpa, non dixen eso. Non me interrumpa, que a vostede ninguén a interrompeu. Así que deixeme rematar a miña exposición. Logo no seu turno de palabra, diga o que queira, por suposto, con educación e respeto, pero o que queira. Sempre o digo por educación e respeto.
Decía a portavoz do Grupo Socialista que non nos molestamos en poñernos en contacto cos grupos da oposición e houbo 2 xuntas de portavoces das que demos, por certo, conta públicamente para falar de isto precisamente. Bueno, a proposta do Grupo de Goberno con respecto ao POS-Plus 2018, unha vez escoitados portavoces nesas xuntas de portavoces, é feita a consulta en Diputación sobre si sería admisible no POS-Plus unha intervención no Cine París de baleirado e arreglo das paredes exteriores sin colocar a coberta, na que nos dixeron que non tería cabida no POS-Plus e que si a tería a proposta que nos tiñamos en caso de que quedara susceptible de ter algún uso ao cine. A proposta é a seguinte: incluir na achega provincial 2018 a rehabilitación do Cine París, unha primeira fase da rehabilitación do Cine París que consistiría no aseguramento dos cementos, o arreglo das paredes exteriores, a seguridade da estrutura, a instalación e seguridade da estrutura e a instalación da cuberta, co cal quedaría o cine como un espacio diáfano para poder ter algún uso xa. A ampliación e construción de vestiarios no campo de fútbol de aquí de Muros, este proxecto iba xa no POS do 2017, pero iba no plan de préstamo da Diputación e a raíz dunha sentencia que saiu en marzo, os concellos como o de Muros que teñen plan de axuste remanente negativo non poden facer obras con cargo ao préstamo que é un préstamo, co cal o que fixemos foi as 2 obras que quedaron pendentes incluílas no plan de este ano porque nos parecían, igual que o ano pasado a todos os grupos da corporación, importantes, necesarias e urxentes. De aí que incluíramos tamén os vestiarios. Con cargo á achega provincial do 2017, aquí os investimentos teñen que ser financieramente sostibles, pois inclúese a mellora da Praza do Cristo de Tal, que é outro proxecto que quedou pendente do ano pasado, por ir no PAI do ano pasado. Vai a sustitución do pavimento da pista polideportiva do pabillón de Miraflores, o linóleo da pista deportiva que está en moi mal estado, cambiálo por un novo. Vai a mellora da rede hidráulica na contorna do Parque do Chalón e o remate, dáselle un avance importantísimo ao remate do Parque do Chalón. Aquí o que se pretende é intentar resolver os problemas que hai case todos os anos de inundacións da agua que ven da zona do Chalón, eso en primeiro lugar, co cal se fan melloras na rede de saneamento, pluviales, e tamén se cambia a tubería do abastecemento de auga potable que está aínda de fibrocemento. E logo se fan melloras no propio lavadero do Chalón, paredes que faltan por ali e o pavimento pois queda tamén moito mellor do que está na actualidade. E logo, con cargo ao plan complementario, que agardamos que se fagan estas obras igual que se fixeron ou igual que se poden facer as do ano pasado, vai un proxecto de conservación de estruturas metálicas en instalacións deportivas municipais. Falamos das estruturas metálicas do campo de fútbol de Esteiro, do campo de fútbol de Louro e do clube de remo de Esteiro. E tamén se mete a conservación e mellora do pabillón Soselago, que é o pabillón de Esteiro, que tamén ten a estrutura en moi mal estado, moi deteriorado. Entón, bueno, antes de que hase que tirar con todo, pois nos parecía necesario acometer estas obras de mantemento e conservación. Son obras todas elas que todos os grupos consideramos, manifestamos nas xuntas de portavoces que era necesario facer. Había discrepancias con respecto ao Cine París e había máis propostas para incluir máis obras, pero os cartos dan para o que dan e non dan para meter máis que estas. Se logo houbera sorte e a Diputación puidera ampliar os cartos do plan complementario, como aconteceu este ano 2017, pois poderíamos mirar de incluir algunha máis das que se falaron nas xuntas de portavoces. Intervencións, Partido Popular. Bueno, pois ben, traen unha proposta do POS, efectivamente, que inclúe 5 proxectos, dos que 2 xa estaban feitos, porque xa foran na convocatoria 2017, pero como nunha desas xuntas de portavoces que mantivemos, concretamente na do mes de outubro, nos anunciou que esas obras non se podían facer con cargo plan único 2017, pois que a opción única que nos quedaba era metelos en este POS 2018.
Así que de 5, 2 proxectos xa estaban repetidos, xa son repetidos. Entón, realmente fixeron 3. Un, que é o de Cine París, foi sacar partidas de outro proxecto máis grande e facer un proxecto máis pequeniño. E a sustitución da pavimentación do pabellón de Miraflores, pois tampouco é que teña moita complicación, porque é sacar o pavimento que está e poñer outro. E por fin, pois o do Chalón, que quizá sea o máis complexo de todos e que non tivemos tempo para velo porque estuveron enviando a cachos entre onte e hoxe. A maiores van 2 proxectos para o complementario, redactados por un técnico de Vigo, e que consiste basicamente en rascar os ferros das estruturas das cubertas, tratalos e volvelos a pintar, lo que máis que investimentos, pois parecen obras de mantemento. Non acabamos de entender tampouco, porque vai nun proxecto o pabellón Xosé Lago e noutro instalacións deportivas municipais, o campo de fútbol de Louro de Esteiro do Club de Remo, porque o pabellón Xosé Lago, que non sepamos, tamén é unha instalación deportiva municipal. Supoñemos que será froito da improvisación coa que veñen traballando e afrontando estes temas. Entendemos que todas as obras nas instalacións deportivas son necesarias, pero son obras de mantemento e nós pensamos que o POS ten que servir para outras cousas, para afrontar investimentos máis importantes que sería difícil que executara o Concello por si mesmo. Plantexar estes proxectos de entre 50 e 70.000 euros di bastante do que é a súa xestión. Non son capaces de facer por si mesmos obras de puro mantemento e teñen que adicar cartos que deberían ser para afrontar obras de certa envergadura en todas as parroquias do Concello. En canto ao Cine París, xa lle dixemos nas 2 xuntas de portavoces que tivemos sobre este tema, nas que vostede, polo que vemos, non escoitou nada e por iso ímos repetir agora, que non entendemos a súa postura nin a do grupo do BNG. Se realmente queren que o edificio funcione como centro cultural, que é o que pon no proxecto, non entendemos por que hasta o de agora non fixeron ningunha xestión no seu mandato, en ningún momento falaron do Cine París, aproveitando ademais que o BNG ocupa na Diputación as competencias de cultura. Era unha boa oportunidade que tiñan, xa que contan co seu apoio para casi todo, pois de traballar na consecución ou na realización dese proxecto. Agardaron a que o cine se viñera abaixo para plantexar, primeiro, unha auténtica chapuza que é a colocación dese andamiaxe e agora un retellado que vostede di que lle vai a dar utilidade á edificación. Al certo é que eso é a súa palabra, porque non presentan ningún plan de usos e ni siquiera de palabra é capaz de decirnos para que vai a servir o Cine París con un tellado. Porque un tellado xa o tiña hasta agora e non se usou para nada. A impresión que temos é que o van a convertir en outro galpón para a Brigada de Obras ou para que sea como o edificio da Lonxa Vella, que nos sae o certo bastante caro. Esperaron a que caera para decirnos agora que coa cuberta posta o edificio vaise poder utilizar. Nunha xestión moi ineficiente, porque o que costou a colocación dos andamios é o forxado, mais a partida de actuacións previas e demolicións que terían executado xa hoxe un vaciado e reforzamento da estrutura. Se a eso lle engadimos o que vai costar o aluguer deses andamios, cubriríase a partida da cuberta, pero de sobra, de lonxe. O que plantexan é un despropósito, gastar cerca de 70.000 euros para colocar un andamio e telo aí alo menos 2 anos, porque é o mínimo tempo que vai a estar aí, aínda que se aprobe este POS, e gastar outros 300.000 euros en colocar unha cuberta. Casi 400.000 euros para ter un edificio sin un uso definido. E todo porque non quixeron nin valorar a proposta que lle fixemos, que entendemos que solucionaría o problema moito máis rápido e resultaría moito máis económica. Desde o mes de setembro lle estamos pedindo que estudiaran a posibilidade de facer un vaciado, colocar unha estrutura metálica que reforzara a estrutura de ferro como se fai en todos os cascos históricos deste país e non de a gana nin de valoralo. Nós pensamos que estaría feito xa saneado e non chegaría nin de lonxe o coste do que estamos falando. E, ademais, poderíamos aplicar o POS a outras cousas urgentes e necesarias. Pero, bueno, vostedes están aquí para ir improvisando, son incapaces de elaborar unha proposta realista e eficiente e, mentras tanto, pois as parroquias que esperen por investimentos moi necesarios. A nos gustaríanos que, se poden, nos fagan unha proxección, aproveitando ademais que están aquí moitos veciños afectados por ese despropósito de andamio que fixeron aí e que os seus negocios van esmolecendo porque a xente non chega a cruzar esa fronteira que parece que marca o andamio aí, nos fagan unha proxección do que pensan facer co cine,
Se pensan poñerlle a cuberta e deixalo así, ou pensan seguir destinando para os próximos anos a rehabilitar un edificio para telo baleiro, como está Sel, como está o Cachón, como están os centros sociais das parroquias infrautilizados porque non son capaces vostedes de organizar ni siquiera as actividades extraescolares, que van 4 meses de curso e aínda non empezaron. Por outro lado, vemos que hai unha aportación do Concello de máis de 130.000 euros para estas obras. Pero claro, non temos orzamento, nin previsión de que se vai a facer. Así que nos gustaría que nos explicara como vai o Concello a facer frente a esa aportación de 133.000 euros. Teñen algunha previsión de onde van a salir eses cartos? Hai algún documento? Nas bases piden un compromiso firme de incluir no orzamento crédito para o financiamento da achega municipal. Existe ese compromiso firme? Porque sin eso toda a proposta vai se vir abaixo e non vemos nada que indique que van poder facer frente a ese gasto. Vostede, señor Alfonso, sigue gobernando a súa bola, gobernando perxudicando o Concello e os veciños. Dixémoslle no pleno que hai que renunciar ás obras que se presentaron no post-2017 para poder presentalas no post-2018, a da Praza do Cristo de Tal e a ampliación dos vestuarios no campo de fútbol Eleuterio Balabra. Non nos di nada. Vostede deso non di nada, ni pregunta, ni consulta. Queremos que nos garanta que van a aprobar a inclusión da obra da Praza do Cristo de Tal e a dos vestuarios nesta convocatoria. Seremos a ver se fixo algunha consulta sobre eso, que xa llo advertimos un par de veces. Ou queremos saber se realmente o que está facendo é incluílas sabendo que non as van a admitir para despois decir que non se poden executar como fixo este ano, que as meteu no post-2017 e despois no mes de outubro dixonos es que non se pode. O Concello ten remanente negativo e non se pode. E vostede tiña esa información desde hacía bastante tempo, ocultouna, mentiu sobre as causas polas que se excluíron esas obras do post-2017. Non fixo nada para cumplir os acordos aos que chegamos nas reunións previas. E sabe que pediríamos que se incluíran cuestións de saneamento e camiños, que incluso tiñamos acordado, pasou ampliamente deses acordos e ni siquiera se molestou en mencionalos. O descontrol que existe na xestión municipal é total e absoluto. E non é que o digamos nós, é que o din en todas partes. Andan a salto de mata. E nós non imos a deixar que se perda este diñeiro, evidentemente. Xa levamos 700.000 euros perdidos dos distintos plans da Diputación e non queremos de ninguna maneira que se perdan estes 535.000. Pero creemos que esta forma de presentar as cousas é o paradigma do que é a súa xestión. Ineficiente, falta de realismo e non soluciona nin palía os moitos problemas que ten o Concello. Queremos que entenda que nos imos abster, pero que esa abstención é un rechazo non ás obras, senón á súa forma de xestionar. Nada máis, moitas gracias. Partido Socialista. Ben, primeiro, vamos a ver, eu non dixen que non convocou os portavoces, eu dixen que os convocou fora de plazo, tarde, mal e abaixo. O que pasa que, claro, son as cousas da cidade, tal vez que as cousas a medias, entón creo que o resto da xente que está explicando somos todos tontos e que queremos o que digo. Bien, acaba de decir, primeiro, que, vamos a ver, a proposta do POS-Plus da Diputación da Coruña consiste en dúas partidas diferenciadas. Unha partida que son 535.000 euros e outra que son 247.000 euros. Os 535.000 euros son unha subvención, un programa para facer actuacións nos concellos. E os 247.000 euros son un crédito a coste cero. Bien. Dos 247.000 euros xa nos olvidamos o ano pasado e este tamén. E non como dixo a señora alcaldesa, porque tenemos un remanente de tesorería negativo e porque salió unha sentencia. Non, señores, esas son algunha das causas, pero a causa principal é que non temos orzamento. Entón, a lei de préstamos di claramente que se non hai orzamento non podes achegar a ningún crédito. O sea, non a este, a ningún outro.
Co cal, o Concello de Muros este ano perde 240.000 euros. Eso se nos saltó. O sea, se lee la letra gorda y la pequeña no se la lee. E eu creo que 247.000 euros para o Concello de Muros é unha cantidad bastante importante, non solamente importante, sino creo que en estes momentos temos unha carencia importantísima de poder facer inversións. Está claro, o sea, este verán estuvo a erva sin cortar, as plaquetas de aí andan bailando, actuacións nos camiños non hai ninguna, mellora que prometeu que iba a facer uns 500 millóns na rede de saneamento, non fixo nada, ni se fixeron actuacións de recuperación das bombas, que non sei se o saben, pero estamos inflando a multas desde a Consellería de Medio Ambiente. Porque esta señora non fai nada con respecto aos vertidos, e como podedes ver en este post, co cal témonos que limitar os 535.000 euros. Perdemos este ano outra vez 240.000 porque non hai presupuesto ni se le espera. E o ano pasado volvemos a perder. E o ano anterior foi, cando a señora alcaldesa, ou foi o pasado, cando a señora alcaldesa decideu que non convocaba a ninguén para pedir ese crédito. Me cabreo e non hai. Ahora non queréis hacer lo que yo mando, pues Muros queda sin dinero. Eso es como funcionamos aquí. Bien. Temos 535.000 euros, efectivamente. Fixo 2 reunións de portavoces, tarde, mal e arrastro, o mes pasado, non foron fai 2 meses, ni 3 meses, non, o mes pasado, e para falar de que obras propoñíamos. Aí foi cando nos dixo que as obras do Cristo de Tal e a dos vestiarios que tiñan que ir en porque no post do ano pasado habíamoslo perdido. Bien. Problema gordo que tuvemos no casco de Muros, o derrumbe do tellado do Cine París, sin ninguna dúbida. Entonces, a señora alcaldesa dixo que a maior parte do post que o vai invertir no Cine París. Cal era o problema? O problema era que entre a normativa do post da Diputación di que teñen que ter un uso, que todos os proxectos financiados pola Diputación teñen que ter un uso. Entonces, todos estamos de acordo, os dous, sobre todo o Partido Popular e nós, puxémonos de acordo e fixemos un estudio e preguntamos que era o que se podía facer aí en ese Cine París, que fora asequible, que non atrancara o pueblo como está atrancando, que non déramos vergonza, porque ahora mismo é unha vergonza que está ese mamotreto que montou esta señora aí no medio e os cartos que nos está costando todo eso, porque parece ser que o interés do edificio é enorme. E resulta que logo vamos á ficha do edificio do Cine París e o único interesante e catalogado son os arcos e unhas cousas que ten arriba nas ventanas que, por certo, son de cemento, que se podían copiar perfectamente e logo reproducilas. Ese é o interés que ten o Cine París. Pero a señora alcaldesa pretende poñerse unha medalla e facer, como dixo a representante do Partido Popular, simplemente un galpón. Nós estamos de acordo en que se retiren eses andamios, pero xa non se deberon poñer nunca, ese mamotreto aí diante. Non se deberon poñer nunca por 2 motivos. Primeiro, porque é un atranco no pueblo, é unha incomodidade para todo o mundo e sobre todo para a xente que vivides ali, que estades aquí, seguramente interesándovos porque vai pasar ali. E segundo, porque había unha solución muitísimo máis barata, moito máis rápida e moito máis práctica, que sería derrumbar o edificio hasta a altura das columnas e cubrilo de alguna maneira. Eso, cos cartos dos andamios, chegábanos e sobrábanos, tal como apuntou a representante do Partido Popular, e non facer este despropósito que acaban de facer. Bien, pero o problema é máis gordo. O problema é que o día que tuvemos a xunta de portavoces, trouxonos aquí a unha persona, un técnico, que nos dixo que non había problema, que era verdad que eso que se iba a presentar na Diputación da Coruña, pero que el que no papel que facía constar de que eso iba a ter un uso e que iba a convencer a Diputación da Coruña. Que entendemos nós desde o Grupo Socialista? Nós entendemos de que estamos correndo un risco con isto que está propoñendo o Grupo de Goberno. Non sabemos se o van a admitir ou non o van a admitir, porque se estamos presentando un proxecto, que por certo non é un proxecto, que é unha memoria, que tamén reconoceu aquí, que sacou partidas de un proxecto de unha persoa, de un proxecto, que si hai un proxecto no Concello, hai un proxecto
total, completo da remodelación do Cine París. Ese proxecto de remodelación do Cine París tiña unha subvención no Ministerio de Cultura en Madrid, cando estaba gobernando o Grupo Socialista, cando estaba de presidente Zapatero. Chegou ao Partido Popular e iso volou. Non sabemos a onde foi, pero bueno, non o hai. Entón, como non o hai, non podemos facer números con el. Hai que facer números de outra maneira. Pero nós non queremos que os números que hai que facer sean estes. Primeiro, porque todas as parroquias teñen dereito a que se lles bote unha man e teñen moita falta de que se lles bote unha man. E se dixéramos a única solución para o Cine París é invertir en el 300.000 euros, que non son 300.000 euros, son máis, porque hai que contar que aquí non está os andamios, o alquiler dos andamios, a estruturas que se fixo no suelo, os proxectos que vai a facer novos porque non lle valen os que hai aí, tal e como dixo outro día na última xunta de portavoces, non le gusta, e por encima Agadir ou non sei quen dixo que non se ve bien, que las butacas hai que poner un poquito de lado, entón hai que tirar un proxecto que vale 60.000 euros. Vale. Bien, que pasa? Que, efectivamente, o papel todo soporta. E no papel aquí puxeron, que a Diputación pon 225.000 euros, que creemos que son reales, si é verdad que fixeron unha consulta en Diputación, e claro, non sei o que lle foron contar a Diputación, pero o que ten que ser é que non poden ser fases. E, desde logo, o título xa di. Rehabilitación do antigo Cine París para Centro Cultural, primeira fase. E a normativa di que teñen que ser proxectos completos. Entonces, vamos a cruzar os dedos, e non solamente cruzar os dedos, senón facer unha intervención na Diputación e ir ali, falar con eles e dicirle que, por favor, que nos acollan ben este proxecto que vamos a mandar desde aquí, porque é urxente que se faga isto ou que se faga algo. E como único que se vai facer, vamos a supoñer que sea certo, vai a ser isto, pois desde logo, nós, o Grupo Socialista, que estamos gobernando a Diputación da Coruña, comprometémonos desde aquí a facer un esforzo e falar con os compañeros da Coruña para que isto se aprobe e vai adiante. Pero temos outro problema, que aquí pon que o Concello vai aportar 70.665 euros. Acabo de decir que non hai presuposto. De onde os van a sacar? 70.000 euros o Concello de Muros. Se lle chover a risa, para nós non nos fai gracia ninguna, senón todo o contrario, preocúpanos. Porque ao final dice que o investimento no POS son 100 e pico de mil euros que invirte o Concello, sin presuposto. É magia, Despois pasan estas cousas, traemos as facturas, non se lle paga aos proveedores, traemos as facturas para aprobar aquí extrajudicialmente e devolvense, porque ahora no Concello xa non hai facturas que se devolveron para que quede saneado o Concello. Entonces, tenos preocupado, estos preocúpanos bastante. Logo, con respecto ao resto das obras, nos propuxemos unha batería de obras porque, efectivamente, fan falta un montón de obras. Nos contábamos con case 800.000 euros, que é do que podía dispoñer o Concello, se houbera un presuposto e houbera unha xestión como Dios manda. Ahora mesmo non estaríamos con 525.000 euros, senón estaríamos con 775.000 euros, pero, bueno, por culpa da xestión destes tres señores, pois estamos así. E, bueno, nos propuxemos camiños en moitas parroquias, porque hai cousas moi urxentes, xente que casi non pode chegar á súa casa porque o camiño está desfeito, e con este POS que traemos aquí, e ca previsión de ingresos que ten o Concello e de xestión que ten o Concello, está claro que vai pasar un ano máis e esas necesidades urgentes pois van a quedar outra vez sin facer. Que se queira vender de que o Grupo Partido Socialista dixo que non quería unha inversión semejante no Cine París, non é certo eso. O que dixo o Grupo Socialista, e volvemos a repetir, é que queremos asegurar ese edificio e logo que se fagan as xestións necesarias para conseguir un presupuesto digno e poder sacar adiante esa obra. O que non estamos de acordo é precisamente que como está ahora mesmo, non estamos de acordo. Xa non estivemos ao principio e, bueno, non pudemos facer nada porque a señora alcaldesa vai por libre e fai o que dá. Con respecto ás outras obras,
estamos de acordo con elas, porque tamén foron propostas por este grupo, pero volvemos a decir que botamos en falta un montón de cousas que propuxemos nós, da mesma forma que propuxemos que se ampliara a policía local, porque non hai policía local e é urxente, que se ampliara a lista de traballadoras da asistencia a domicilio, porque cada día a población de Muros é máis bella e hai moita máis necesidade. Esas propostas non se tuveron en conta siquiera. E, bueno, queremos decir que non estamos en contra das obras que se van a facer, que son obras moi pouco ambiciosas, que creemos que se podía traer un POS bastante mellor, pero claro, como se trae no último momento e a prisas en plan de coacción de se votadas en contra este POS non hai outro e quedamos sin el porque é capaz de facelo, porque non é o primeiro que o fixo, pois nós non nos arriesgamos a que Muros quede sin, polo menos, sin o que non perdemos, sin os 535.000 euros, que esperemos que sexan capaces de executalos, que tamén temos moitas dudas de que sexan capaces, vendo como se están executando os poses de atrás, que están todos ainda pendientes, moitos deles pendientes de ejecución. Rematou? Sí. Venega. Ben, bueno, vistas as intervencións, nos consideramos que hoxe é un día para que, polo menos a vila, se non todo o Concello estea de noraboa, non? Porque parece ser que por fin se vai a dotar de orzamento a reforma do edificio de Carcamán. O edificio de Carcamán que no seu día un goberno do BNG decidiu asumir a súa titularidade porque considerábamos desde o BNG, e así o consideraba moita outra xente, que era un edificio emblemático na vila, que estaba moi perxudicado e que estaba danando a vida e o entorno no que se sitúa. Non só únicamente polo aspecto puramente estilístico, non? O estético, porque estaba embellecido, sino porque consideramos que era un lugar onde se podía dotar de vida, se podía dotar de utilidade para que fose unha zona que aportase activamente a economía do entorno e do casco, non? Por iso consideramos que comezar a súa reforma é posiblemente unha das mellores noticias do actual mandato. Tamén consideramos fundamental para Muros a obra do Parque do Chalón, outra obra super necesaria. Estas dúas obras consideramos que fai que aprobar hoxe aquí este POS fagan un punto de partida e de discrepancia co que foi o resto do ano, non? Que foi bastante complicado, bastante por diversas razóns, bastante inútil para todo o Concello. Con isto, un poquinho por entrar no debate, no que nos alegaban, o Partido Popular dicía que o BNG e o grupo de goberno se correu agora traer isto, que en 2 anos de mandato non chegaron a falar do Cine París. Home, nós levamos 10 anos falando do Cine París, sempre. A última vez en maio, e xa o dixen aquí no pleno anterior, en maio nos propuxemos que no POS, no incremento de orzamento, se incluíra xa esta primeira fase con eses cartos que vindo POS. Daquela vos dixéstedes que non o víades urxente. 2 meses despois veus abaixo o edificio. O Partido Socialista dixo que fora unha ocurrencia nosa, que non tíamos nada preparado e que traíamos o Cine París porque non tíamos nada máis que falar. Nos o Cine París para nós sempre foi unha prioridade e para nós hoxe é un orgullo que se vai a aprobar aquí, como parece que se vai a aprobar a súa reforma, e que o Cine París sexa un lugar onde se poda facer cousas que axuden o entorno, a nosa cultura e a nosa actividade económica. Porque, ademais, o proxecto que se nos presenta consideramos que ten moitísimas máis posibilidades, incluso, que se fora o proxecto completo. Porque o proxecto completo é un proxecto pechado, un proxecto que estaba valorado creo que en torno a 700.000 euros, no que xa estaba finalizado e demais. O feito de que se nos deixe unha nave diáfana, aberta, para poder utilizar, abre infinitas posibilidades, como poder facer ali exposicións, certames, todo tipo de cousas que tanto o Concello como a propia asociación
de locais da pista ou calquera asociación que considere poda lle dar uso a ese edificio e que ese edificio sexa un referente na comarca, sexa un motivo máis para visitar Muros. Por eso consideramos que o tema do Cine París é fundamental, aprobalo xa, para nós é urxente hasta o infinito. Levamos 10 anos pelexando porque se empezasen estas obras e hoxe estamos de enhoraboa por iso. Quintela, queres facer unha primeira intervención? Pois este me ha sido un pouco tomando unhas pequenas notas, pero bueno, por ir por partes, así o que máis das notas que fun tomando, donde a portavoz do Partido Popular facía unha referencia ao complementario, que por que se facía por separado, que parece máis unha improvisación que outra cousa, pois é moi simple, é un criterio das características do que é unha instalación e o que son as outras. O pabillón polideportivo é unha instalación pechada con instalacións de conducción de electricidade, fontanería e demais. O resto das instalacións nas que se vai a cometer a reparación das estruturas metálicas son estruturas metálicas totalmente abertas, diáfanas, nas que non hai que desmontar instalacións eléctricas, nin de fontanería, nin nada. A parte que na do pabellón seguramente hai que facer o desmontado do que son os empalmes de certos paneles porque están en contacto coa perfilería metálica. E para poder facer o saneado ten que estar totalmente descuberta esa perfilería. Referente ao que hai moitas necesidades que non se cubren, evidentemente as necesidades son infinitas e os cartos limitados. Vale? E as que se escollen son estas. Evidentemente hai multitud delas e poderíanse escoller outras. Consideramos que a do cine é moi importante e a do Chalón tamén porque se leva moito tempo falando desas dúas cousas. Da rehabilitación do Cine París e do remate do que é a zona do Chalón. No centro do casco histórico de Muros, unha zona moi depreciada polo estado no que está agora mesmo, e que con esta actuación que poden considerar que é unha actuación menor, pero estamos falando dun orzamento total de 180.000 euros, que non é unha cousiña pequena. Se vai rematar totalmente. A parte de facer unha instalación hidráulica, unha actuación hidráulica importante, primeiro, para evitar os problemas que ocasiona a chuvia no curro da praza, cas inundacións dos locais máis próximos ao que é o Chalón, e tamén sacar un caudal importante da rede de saneamento que ao final estamos bombeando cara á depuradora, o que supón un coste enerxético de luz moi importante, por cantidade de auga, sí, a cantidade de auga de chuvia que está entrando na rede de Muros é elevadísima, demostrado ademais con datos cando dende a Xunta nos teñen mandado en algunha ocasión caudales de entrada en depuradora en períodos donde se contabiliza moi facilmente e é moi claro establecer cales foron os períodos de chuvia pasando de entradas diarias na depuradora de en torno a 900.000 metros cúbicos a cando hai períodos de chuvia estar entrando na depuradora de Muros en torno a 3.000 metros cúbicos. Co cal, hai un caudal aí excesivo que a maior parte del é provocado pola entrada de chuvia na rede de saneamento. Con esta actuación do Chalón, que se prevé facer un depósito retén, un tanque de tormentas, para que no momento que haga unha tromba de auga se reteña a auga aí para evitar precisamente que se sature o sistema e que non se inunden os baixos dos locais que están aquí en torno ao curro da praza. E como digo, pois, se vai abrir o paso a dársena, que agora mesmo, cando fixaron a obra de colectores, como o caudal que chegaba ali abaixo iba mezclado, había partes residuais, parte de chuvia, evidentemente, a decisión que tomaron foi metelo na rede de saneamento, pero consideramos que este momento, pois, hai no que aproveitar e separar xa o que é o caudal de chuvia do caudal residual. A parte do que é o Chalón, na rúa contigua, que é a que dá a subida a San Xosé, tamén se prevé facer aí un pequeno tramo de separativo, e todo o que podamos separar xa se fará con esta actuación no Chalón. Como digo, importante, estamos falando de 180.000 euros. E como digo tamén,
quedará o que son as subidas que quedaron pendentes de rematar tanto para a Escola de Música como para o Centro Social rematadas e como se lle cambiará un pouco un lavado de cara ao aspecto ao lavadero rematado con pavimentos e demais, co cal a actuación vai ser completa. Non se vai volver a ter que ir ao chalón, en principio, para facer actuacións de movimentos de pedra, de terras e demais. Si faltarán no seu momento que son instalacións pequenas de electricidade por alumbrado, que si queda pendente. A sustitución do pavimento da pista polideportiva de Miraflores se ven parcheando por personal do Concello, aproveitando e comprando linóleo. É difícil atopar por o espesor do mesmo moitas veces o linóleo adecuado. É un pavimento que xa superou a súa vida útil, estamos falando que o pabellón de Miraflores ten 26, vai para 27 anos, o período que se lle suele dar a un pavimento deste tipo son 25 anos, actualmente está moi cuarteado, se levanta, o coste tamén é elevado e a actuación tamén require de que se contrate a unha empresa para que o faga, porque son traballos especialmente delicados, sobre todo por a nivelación da superficie para colocar o pavimento para que a práctica dos diferentes deportes se fagan nas condicións adecuadas. Da ampliación dos vestuarios no campo de fútbol Eleuterio Vallo xa se ten falado, se necesita, se demanda pola actividade que hai no propio campo de fútbol que se fagan uns vestiarios novos, se amplíe a dotación dos mesmos. A mellora da Praza do Cristo de Tal xa se ten comentado tamén. O que máis se ten falado é da demolición daquela estructura, daquel palco que hai ali. Para recordar, a obra que se fai ali vai mellorar todo o entorno da igrexa de Tal, se van sustituir os pavimentos, se colocan os pavimentos máis acordes, buscando, en definitiva, a posta en valor do entorno. Hai moitas outras actuacións que si se teñen falado, e demais, como foi incluso o que é o terreo de xogo do campo de fútbol de Miraflores, o que é o tapete, o céspede artificial, pero, se consultou tamén con persoal especializado, nos digue, tal e como está agora mesmo, con un pequeno mantenimento, reparto do caucho e demais, pode aguantar un par de anos, sin problema ningún. Posteriormente, en anos vindeiros, se mirará a posibilidade de sustituílo, ben a metade que está máis sacrificada, que é onde máis se entrenan, sobre todo as categorías inferiores, e se pode incluso todo, vendo se a outra parte tamén necesita ser sustituída. Como xa dixen, sí, necesidades moitas, nós entendemos que as que están aquí incluídas, aínda que en algún momento, sobre todo nestas complementarias que reparación de estruturas metálicas, que din que son mantenimientos que poderían ter feito pola brigada, estamos falando de que as actuacións de conservación nas estruturas metálicas nas instalacións deportivas que se plantexan aquí teñen un importe de 177.000 euros. O sea, agora mesmo xa non son unhas actuacións de simple mantenimento que se poda facer cunha brigada, porque o estado a que chegaron estas estruturas metálicas teñen oxidacións importantes que os tratamentos que hai que dar teñen un custe e chegan, como digo, a este custo de investimento en total, que estamos falando de que son casi 65.000 euros o que é a estrutura do pabillón de Esteiro. Calquera que vaya por ali ve como está a estrutura do pabillón, ademais con filtracións de auga pola propia estrutura metálica, provocando oxidación e corrosión, que en algúns casos xa é importante, pero, como digo, que hai que acometer para evitar ter que facer unha estrutura nova. As actuacións que se levan a cabo no campo de fútbol de Louro é a estrutura metálica do graderío, calquera que se acerque por ali pode comprobar a oxidación que presenta a estrutura metálica. Non é un simple lijado, vale? Que se pode entender como isto pode ir ali, lijar un pouquinho, darle unha man de pintura e xa está. É unha estrutura metálica, tanto esa como a do campo de fútbol de Esteiro, como a do Club de Remo de Esteiro, expostas á salinidade do ambiente mariño, requiren un
tratamento de lijado e lavado en profundidade, así como a aplicación de uns tratamentos de pasivación de oxidación, recubrimentos epoxi, pinturas especiais para prolongar a vida das estructuras metálicas. Que con esa actuación se prevé que así nas estructuras das gradas pode botar de 15 a 20 anos de vida útil tranquilamente, e o pabillón de esteiro pois xa leva en torno a 25 ou algún máis feito, pois poderá botar outro tanto. Nada máis. Partido Popular, segunda intervención. Bueno, eu en relación co que nos acaba de comentar o concelleiro de Obras, pois dicirlle que efectivamente se falou da Praza do Cristo de Tal, posto que foi unha moción que presentou o Grupo Popular e que se aprobou a instancias nosa, dado o peligro que supoñía o palco e supón o palco que ali está. En canto a que nos comenta que son dous proxectos diferentes, teño diante as dous proxectos, tanto da conservación de estructuras metálicas en o Polideportivo de Esteiro, como a conservación de estructuras metálicas en instalacións deportivas. Os dous teñen exactamente os mesmos conceptos: pintura, ensaios, residuos e seguridade. Non vemos ningunha diferencia no que vostede comenta, teñen exactamente as mesmas partidas, inclúen as mesmas partidas de obra e os mesmos conceptos. En canto que son obras ou non son obras de mantemento, as instalacións deportivas o que vai a costar reparar a Club de Remo de Esteiro 15.000 euros, o campo de fútbol de Louro 29.000 e o campo de fútbol de Esteiro 30.000. A isto, claro, hai que engadirlle ensayo, seguridade, residuos, gastos generales, beneficio industrial máis IVA e, efectivamente, pois ascende entre todo a 112.000 euros. Si se fixeran, desde logo, como obras de mantemento, evidentemente o coste sería o que trae aquí o concepto de pintura, porque todo o demais non lo aforraríamos. En canto que comenta o bloque de que o Cine París nos dixemos que non era unha obra urxente, xa llo dixen outra vez, nós non dixemos que non era unha obra urxente, nós o que dixemos é que había que vacialo e reforzar a estructura, e senón consulte vostede os plenos, que para eso se gravan, e o ve, porque xa é a segunda vez que di vostede unha cousa que non é certa. Vale? Usted dixo, hai que arreglar o Cine París, e nos dixémoslle, o Cine París o que hai que facer é vacialo e reforzalo, porque calquera día cae. Iso foi o que nós lle dixemos. Vale? E se tiñan tanto interés, por que non fixeron ningunha xestión? Por que se dedicaron solamente a falar? Que xestións fixeron vostedes na Diputación en Cultura para que arreglaran o Cine París? Fixeron algunha? Porque nos falar, as palabras levas ao aire. En canto o que queremos que nos aclare a señora alcaldesa é se existe un plan de usos para esa edificación e en que van a consistir eses usos. En cal é a proxección que vostedes teñen para rematar esa edificación? De onde van a sacar os cartos para aportar esos 30.000 euros? Que nos garanta que, ademais, estas obras van a ser admitidas na Diputación, porque xa llo dixemos tamén, que creemos que é bastante cuestionable a súa inclusión, posto que o uso non está nada claro e si se exixe un uso claro para as edificacións. E queremos que nos conteste a todas esas cuestións, si pode e si sabe. ¿Rematou? Sí, gracias. Sí, moi ben. Partido Socialista, segunda intervención. Vale, pois, desde logo, nos quedamos contentos ca información que nos acaba de pasar o Concelleiro de Obras, porque, con respecto á obra do Chalón, porque o técnico municipal, cando aquí na Xunta de Portavoces, dixo que a obra que se facía no Chalón que era unha obra urxente, que todos sabemos que facía falta e todos pedimos unha intervención no Chalón, pero tamén nos dixo que iso non iba a solucionar o problema da inundación dos baixos e do corro da plaza, porque iso que facía falta unha obra moito máis ambiciosa e máis grande, que iso non o iba a solucionar, iso dixo o técnico aquí. Dixo que era importante para iniciar esa obra
pero que claro, que despois que había que a obra, lóxicamente, o sea, se pensamos un pouquiño, simplemente con facer un pozo de tormentas ali arriba non se soluciona, ou polo menos o que acaba de dicir el, que se está mezclados a agua da chuvia con agua que non é da chuvia, e haberá que facer un, tal como dixo o técnico municipal aquí, un entroncado novo que non iba en este proxecto, según el. Iso foi o que dixo el 2 días antes ou 3 días antes de mandar o proxecto. Si é verdade que ese proxecto se modificou e este proxecto vai a valer para todo canto di usted, pois desde logo é para alegrarnos todos, non solamente os veciños de aí, sino todos, porque é unha obra importante e ademais é moi fácil ver o curro da plaza inundado precisamente por esas cousas, porque chega agua de varios sitios, non solamente do Chalón, sino tamén de aquí da parte do Muiño de Vento. E sería unha boa noticia, pero quedan nos dudas porque o técnico municipal dixo que non. Ojalá sea verdade. Bien, con respecto ao resto das obras, nós estamos totalmente de acordo con esas obras, pero volvemos a decir o mismo. Non podemos explicarnos por que Louro, Abelleira, Torea e Serres non levan intervención ninguna. Non o podemos explicar con a cantidad de peticións que hai. E volvemos a decir o mismo, o sea, o BNG dice que levan falando do Cine París, sí, claro que levan falando, pero é que falar é gratis, o problema é se non hai presuposto, levades falando, pero levades, se non hai presuposto, como se fan as obras? As obras non se fan falando, e querendo, tamén nos queremos que o Cine París viñera arriba, estuvera funcionando, e houbera un montón de actuacións aí, que a xente, que os rapaces e rapazas de Muros tuveran acceso á cultura, a cantidad de cousas como teñen as de Coruño, os de Coruño, os de Madrid. Quen vai a decir que non? É de parvos dicir que non temos gana deso, claro que temos gana deso, pero temos unhas limitacións e unhas necesidades urxentes. E volvemos a repetir, na xunta de portavoces que depois a señora alcaldesa en el diario oficial que tiene en Facebook puxo outra cousa distinta, dice o Partido Socialista solamente quere intervir 100.000 euros. Sí, o Partido Socialista fixo uns cálculos e pideu información e dixo que con 100.000 euros parece ser que era dabondo para solucionar o problema grave do Cine París, non para facer un Cine París, nin poñelo a funcionar. Non é suficiente, claro que non. Pero é que o Concello de Muros non temos medios para poñer a funcionar ese Cine París. Se o poñer a funcionar ese Cine París é deixar de poñer a funcionar a casa que está en Miraflores para acollimento de mulleres maltratadas, pois que se faga o Cine París inteiro. Se facer o Cine París e non ter asistencia a domicilio, pois que se faga o Cine París. Esas son as prioridades do Partido Socialista. Que nos interesaba muitísimo que estivera funcionando. Por suposto que sí, pero non hai con que. Entonces, habrá que marcar prioridades e as nosas son outras ahora mismo. Non son solamente poñer unha medalla e que mañán decir isto puxen eu arriba a conta de que e a costa de que. Non pode ser, non temos esa capacidade ahora mesmo no Concello. Primeiro, non temos a capacidade e segundo, non temos xestión nin quen vai a pedir. Porque esa é outra. O sea, non hai quen vai a pedir e as cousas fanse a tontas e a locas e simplemente porque no grupo político deles e no do BNG es la espada de Damocles porque el Cine París tenga unha estrella arriba, pois vamos a meter os caras para poñerse a estrella do Cine París. Non pode ser. O sea, hai que ser coherentes e hai que coller, se fóramos coherentes xa teremos un presuposto encima da mesa. Pero como non son coherentes, non teñen un presuposto e poñen un papel que van a invertir 100 e pico de 1.000 euros. De onde? Gustaríanos saber de onde. E non acaba de contar tampouco a señora alcaldesa si ten a aprobación de obras da Diputación de que esta primeira fase do Cine París, tal e como está nesa memoria que nos presenta, vai a ser aprobado, porque se non é de kamikazes, o sea, se non é verdad que foi alá, que eu espero que si sexa certo, de que foi alá a presentar esa memoria e preguntar se era viable, pois poñarnos a temblar todos, porque neste caso vamos a perder outros 300.000 euros. Ben, nos ímonos a abster tamén no pos, primeiro,
non porque non estemos de acordo cas obras, sino que estamos de acordo cas obras, porque vemos que as prioridades deste POS non son as prioridades reales nin as necesidades reales do Concello de Muros. Segundo, porque non creemos que se poda privar as parroquias de actuaciones urxentes e necesarias como se está facendo aquí. E terceiro, con respecto ás intervencións nos edificios deportivos, tamén temos que decir que parte desas actuacións sí se podían facer pola cuadrilla de obras e dedicar esas cuantías a outro tipo de obras. Dende logo, queremos que, de todas as formas, que non se perda de ninguna maneira máis cartos dos que estamos perdendo xa pola mala eficiencia do grupo de goberno e por non ter presuposto, e que, desde logo, si este é o POS 2018 que vamos a aprobar hoxe aquí, pois que polo menos que se execute e non que quede co resto das obras que estamos pendientes de, entre elas falamos da obra da Rocha, que non sabemos que vai pasar aínda nada, e que polo menos que vexamos as obras feitas e non solamente que cheguen os cartos e ao final que teñamos que devolver como están facendo habitualmente este grupo de goberno. Venegas, segundo turno. Ben, un par de matices, porque xa comentamos todo na primeira parte, non? Que decía a portavoz do Partido Popular de que deste OBNG non fixamos nada, a Diputación, por ir ali e demais. Nós entendemos que a Diputación, a forma que ten de repartir os seus cartos é a través do POS. Un POS Plus, que é totalmente novidoso no Estado español, aprobado polo PSOE e máis polo BNG, que están na dirección da Diputación hoxe en día, e que iso acaba ca discriminación das subvencións, que é unha forma de proceder nas que desde a forma de reclamar os cartos, de reclamar que as distintas institucións aporten cartos para as obras aquí, é facendo emendas aos orzamentos, como fixemos na Xunta o mes pasado, de 300 e pico emendas que levou o BNG aos orzamentos da Xunta, unha delas solicitaba 500.000 euros para a reforma do Cine París. E iso o PP non aprobou, como non aprobou ninguna das outras 300 e pico. Non digo que teña nada en contra do Cine París en concreto, digo que non aprobaron absolutamente ninguna das que se presentaron, pero a forma de facer as cousas é así, indo ás institucións como hai que ir a pedir as cousas. Todo o demais, por detrás, pois así como se traballa. Así como se traballa, e como levamos nós 10 anos facendo, por certo. Sí. Rematou. Bueno, vamos a ver, segundo turno de intervención do grupo de goberno. Vamos a ir por partes. Primeiro, para aclarar. Comentouse aquí que perderamos 700.000 euros da Diputación. Quero volver a explicar eso. Vale. Eses 700.000 euros que suman o Partido Popular e o Partido Socialista son euros de un préstamo da Diputación. Non son subvencións, son cartos que hai que devolver. No ano 2015, cando aínda gobernaba o Partido Socialista, o Concello de Muros pediu ese préstamo para amortizar débeda, para saldar un préstamo cunha entidade bancaria, no 2015. Por certo, un préstamo que non aparecera nos presupostos que aprobaron para o 2015 e que apareceu despois de sorpresa para eliminar con ese préstamo da Diputación. No 2016, o goberno actual de Compromiso por Galicia quería solicitar ese préstamo para o mesmo, para seguir amortizando débeda. Os grupos da oposición, concretamente o Partido Popular e o Partido Socialista, querían que destináramos o PAI a obras. E nós dixemos naquel momento que non queríamos endebedar máis o Concello con eses cartos que é un préstamo e que hai que devolver. E ese foi o motivo de que non solicitáramos o préstamo, que non queríamos endebedalo máis. Curiosamente, no 2017 nos dan a razón e nos din que non se pode destinar o PAI a obras, aqueles concellos que teñen un plan de axuste aprobado no mandato do Partido Socialista, cos seus votos. Efectivamente, co apoio noso daquela, efectivamente, e así, e con remanente de tesorería negativo. E aquí podería explicar que pasa co remanente de tesorería. Pois pasa que é negativo porque hai moitos gastos que afrontar e moitos deles que non son precisamente do actual grupo de goberno, que son cartos que hai que devolver
non do PAI e préstamos da Diputación, senón de outras subvencións que chegaron ao Concello de Muros que non foron justificadas no seu momento e que houve devolver. Recentemente acabamos de devolver máis de 200.000 euros ao Ministerio de Industria. No 2016. No 2017, o PAI iba incorporado ao Plan Único da Diputación, o cal era un paquete completo. Despois das conversas que si houve cos grupos da oposición para o pós do 2017, se acordou meter unha serie de obras e algunhas delas no PAI, proposta que se aprobou aquí en pleno, non só cos votos do grupo de goberno, porque somos 3 e non chegamos para aprobar un pós, evidentemente. En ese pós que se aprobou aquí, iban 2 obras no PAI, 2 obras que agora a Diputación, que antes non miraba os remanentes dos concellos con plan de axuste, agora si o mira e dixo que non se podían executar. Iso é o que aconteceu con eses cartos que son un préstamo, non cartos que lle deran ao Concello de Muros. E iso é así e se pode comprobar, por certo, documentalmente. Por outra parte, se os medios técnicos non lo permiten, e Juan o resiste, creo que acabaremos gravando hasta as xuntas de portavoces. Creo que hasta iso acabaremos gravando. Porque creo que do mellor que fixemos no actual mandato foi emitir e gravar os plenos da corporación para que cada un puidera ver que se di e que non se di. Afortunadamente, agora quedan gravados e se pode comprobar. Mais cousas. En varias ocasións falaron hoxe tamén de aprobación dos orzamentos. Na última xunta de portavoces incluímos un punto a petición do concelleiro de Facenda que era falar dos orzamentos. Nesa xunta de portavoces, o concelleiro de Facenda dixo que enviara en xullo aos grupos da oposición un borrador de orzamentos. Bueno, pois en decembro ningún grupo da oposición mirara ese borrador. Eran 2 puntos distintos. Preguntamos, non me interrumpa, que eu non interrumpín a ningunha das portavoces e portavoz da oposición, nin a un, así que non me interrumpa. Bien. En decembro, 5 meses despois, ningún dos grupos mirara ese borrador de orzamentos. O cal, lles preguntamos se teñen algunha proposta que facer para tela en conta para seguir traballando nese borrador de orzamentos. A resposta é que non nos van a facer eles os orzamentos, que nos fagamos un borrador e que xa mirarán o que fan con el. Ese é o ánimo da oposición, ou de unha parte importante da oposición, polo menos, deste Concello de Muros. O ánimo ni siquiera é incorporar as súas propostas ao que se aproba ou non se aproba aquí. O ánimo claramente é obstaculizar a acción de goberno. E agora nos falan e insisten de orzamentos. Bueno, pois estamos traballando neles, eles o saben, pero a colaboración é esta que vos acabo de comentar. Mais cousas. Con respecto aos andamios que califican de mamotreto, bueno, hai xente que debe de entender de todo, de todo. O que se fixo aí foi o que nos asesoraron xente que sabe, técnicos, arquitecto e unha empresa especializada en ese tipo de actuacións. Ninguén nos gusta ter eses andamios aí. Por eso, na primeira ocasión que tivemos, metemos a primeira fase, e é unha fase, efectivamente, da rehabilitación do Cine París no plan de obras da Diputación. Por que aquí? Porque é a partida máis grande que chega ao Concello e é a única que permite acometer actuacións deste calibre. Ou eso, ou que algunha outra administración lle axude ao Concello de Muros. Efectivamente, se presentaron alegacións aos orzamentos da Xunta, porque sí que a Diputación pode axudar. E xa axuda. O que xa non axuda tanto é a Xunta de Galicia. E sí que se presentaron alegacións a eses orzamentos, que, como comentaba o portavoz do BNG, ningunha foi tida en conta. E había como mínimo 4 relacionadas con Muros. A petición do BNG, como acaba de decir el, non sei se o PSOE ou o PP incluíu algunha emenda, pero a petición de Compromiso por Galicia tamén había varias emendas incluídas nese orzamento. E Compromiso non está no Parlamento Galego, pero sí que as fixemos. Pode ser un mamotreto, pero é o que nos asesoraron e indicaron e fixeron técnicos e unha empresa especialista. A nós non nos gusta que este así, por eso queremos sacalo canto antes. Se se aproba hoxe aquí, que afortunadamente parece que así vai ser, se se absteñen o Partido Socialista e o Partido Popular, entendo que o BNG, pola súa intervención, votará a favor, non o sei,
pero se así vai ser, efectivamente, creo que Muros está de noraboa, porque é unha actuación importante, que leva moitísimos anos pendente. Todos os grupos levábamos nos programas, todos os grupos nas campañas electorales falaban do Cine París, así como do Chalón, así como de outras moitas cousas. Durante moitos anos, e ninguén o acometeu. E algunha vez tiña que ser, pois, ojalá sea hoxe, o día no que eso se empece a facer realidade. É verdad que hai moitísimas máis obras importantes, necesarias e urxentes para facer no Concello, pero unha vez escoitadas todas as propostas nas dúas xuntas de portavoces que houbo, optamos por meter non o que a nós nos dará a gana, sino aquilo que nos parecía importante, urxente, e que todos os grupos da corporación consideraban necesarias, sabendo que había máis, pero que os cartos dan para o que dan. E, como dicía o concelleiro de Obras e Medio Ambiente, necesidades infinitas, recursos económicos neste caso limitadas. E entón metemos todas aquelas que nos colleron, todas, e non collen máis. E collen estas facendo o Concello de Muros un esforzo importante de aportación propia municipal, que teremos que xestionar no ano 2018, efectivamente. Pero nos parece que vale a pena recortar algo nalgúnha outra cuestión. Hai a quen lle gusta facer demagoxia con axuda a domicilio e casa de acollida para mulleres, pero ningunha desas axuda a domicilio non entra neste plan da Diputación e o consultamos e non entra neste plan da Diputación porque non é un servicio obrigatorio para o Concello. Si entrarían outros, pero ese non. E entón, pois, esta é a nosa proposta. Vale? Insisto, necesidades moitísimas. Facemos o que podemos co que hai. As outras iremos facendo as que poidamos tamén e según poidamos. Agora, o nivel de colaboración é o que é, e creo que se ve. Vamos a votar. Votos a favor da proposta de aprobación do POS. Abstencións? Apróbase o plan de obras. Ben, o terceiro punto da orden do día é a aprobación da cota de participación no marco do convenio de colaboración para a xestión compartida no Centro de Atención Temperá da Agrupación de Concellos de Noia, Portodoxón, Lousame, Muros e Outes. Como explicaba ao principio, trátase de aprobar unha cuota para participar nos gastos que ten o stand de Noia, que é un centro que atende a persoas de toda a comarca e entre esas persoas hai persoas de Muros. Entón, no 2016 se puxeron en contacto comigo para ver se Muros podía, igual que outros concellos da comarca, colaborar nos gastos dese stand que estaba soportando única e exclusivamente o Concello de Noia. Nos parecía que as persoas que acuden a ese stand reciben unha boa atención e que nos parecía interesante e necesario que Muros participara neses gastos. Unha cuota para ese stand non estaba incorporada aos orzamentos que había aprobados aquí no Concello no 2015, entendo que quen elaborou aqueles orzamentos non lle pareceu necesario, e non estaban incluído ese gasto, esa cuota, no orzamento do 2015. Para poder facer frente a esa liquidación, a esa cuota, hai que habilitar a partida, hai que crear o crédito. Eso foi o que se fixo coa modificación de crédito da que falábamos antes aquí en pleno, para poder pagar agora esta cuota, senón non se podería pagar. Por que ven a pleno? Pois porque chegou este ano a liquidación no 2017 e é un gasto que tivo lugar no 2016. E os gastos de anos anteriores, como quedou máis que claro aquí, co frustrado intento de aprobar facturas de anos anteriores con un REC, os gastos de anos anteriores ten que aprobalos o pleno, non pode aprobalos nin a alcaldía nin a xunta de goberno. Por iso esta liquidación, a aprobación a traemos aquí e a traemos agora que hai crédito que conseguimos con esa modificación que se fixo nun pleno anterior. Esta é a proposta. O reparo que efectivamente ten, que por eso o informe de intervención é de disconformidade, é precisamente porque no ano no que se acordou non había crédito disponible no 2016, agora sí que o vai. Quero indicar tamén que en ese mesmo informe a interventora di
que se debe de aprobar esta cuota, senón o Concello incurriría en enriquecemento injusto porque esa prestación a persoas do Concello de Muros sí que foi efectuada. Vale? E iso está recollido tamén no informe de intervención. Digo porque hai quen é moi dado ou moi dada a ler só un anaquiño e os informes ou se leen todos ou senón se fai unha interpretación interesada do que din os informes. Intervencións, Partido Popular. Bueno, pois a nós xa nos aclarou a primeira dúbida que tiñamos, que non entendíamos moi ben para que trae esta proposta. A aprobación da cota de participación nos gastos do stand, posto que a cota de participación xa está aprobada, firmada nun convenio que achega aquí vostede. Entendemos que isto, en realidad, é un recoñecemento extrajudicial de crédito. Porque o que di aquí é que é un gasto de outro ano, que non que o que di a interventora é que informa desfavorablemente por insuficiencia temporal, porque é unha factura correspondente a un gasto dun exercicio xa pechado, e creemos que ven así como medio disfrazado, pero isto é un recoñecemento extrajudicial de crédito. Necesita que o Pleno levante o reparo de intervención, e para non decir que trae outro recoñecemento extrajudicial de crédito, pois o pinta así, bueno, recurrindo a que é un gasto do Estado. Tamén, en este caso, temos unha mostra pois magnífica da súa xestión, porque isto chegou ao Concello o día 2 de marzo, hai 10 meses, que ten entrada este documento no Concello, e o traen a pleno hoxe, no mes de decembro. Vostedes que se fartaron de desbarrar nas redes sociais de que a oposición non quería aprobar e pagar os gastos dos nenos con problemas, resulta que tuveron isto metido nun caixón 10 meses. 10 meses. E se lles ocurriu no mes de outubro metelo no medio dunha modificación de crédito para que, bueno, forzar un poquito a cosa e de paso aproveitar para meter outras cousas. O que traen aquí é un informe de reparo, de intervención, e o que pretenden non é que nos aprobemos a cota, porque a cota xa está aprobada. Vostede firmou un convenio e xa ven aquí todo desglosado. Eu comentei en outro pleno que había concellos que non estaban moi conformes con esta liquidación e que había algún problema sobre a cantidad que lle corresponde a cada concello. Bueno, agradézolle que me aportara o convenio para poder ver un pouquiño máis a xustificación deste gasto, que tampouco é que se vexa moito máis, porque é bastante escueta esta liquidación, pero o que é isto é un recoñecemento extrajudicial de crédito sin máis ni mangas, vestido co servicio de tratamento a nenos con discapacidade. Nós, pois, en coherencia coa nosa posición esa modificación de crédito, tamén nos imos abster, porque non queremos prexudicar máis o stand, do que xa están prexudicándonos vostedes con estes retrasos, porque 10 meses metida nun caixón esta factura, cando tuveron tempo e tempo de pagalo, pois non hai ningunha explicación máis que o utilizan para facer certa manipulación. Nada máis de momento. Partido Socialista. Bueno, desde logo, cada vez que vimos aquí ao pleno, aprendemos algo novo. Primeiro, señor concelleiro de Facenda, o que mandou usted nada, todo eu, vale? Usted non mandou nada. E que casualidade que ningún dos tres grupos da oposición fixera ningún comentario con respecto ao que mandou usted para os presupostos. Que casualidade tan grande, porque polo menos o BNG, que va de la mano con vosotros a todos os lados, polo menos podía haber feito algo, podíamos traer algo e dicir, mira, nós propoñemos isto. Os presupostos teñen que facer vostede teños que facer. O que pasa é que non sabe, o que pasa é que son incompetentes e por iso non fan os presupostos, non por outra cousa. Ven a señora alcaldesa a dicirnos, nós non temos presupostos porque a oposición non quixo colaborar. Vamos a ver, quen debe facer os presupostos son vostedes. O que pasa é que non teñen capacidade para facer os presupostos. Tampouco teñen, como non van a ter capacidade para facer os presupostos se non teñen capacidade para reclamarlle a Espina e Delfín casi 1 millón de euros que nos deben. E falando de Espina e Delfín, o sea, non temos cartos para facer e para invertir no Cine París, aí están os cartos.
O que pasa que a señora alcaldesa non solamente non lo reclama, sino que se nega a cederse a presidenta da mancomunidade, a quen ya tuvo que pedir por escrito con registro de entrada un compañeiro alcalde. Mire, unha cuestión de orden. Ciñase o punto e está... Non está falando do punto. Fale do punto da orden do día. Ciñase o punto. Entonces, non ten cartos para pagar. Propón aprobación da cota de participación. O único que quer é unha aprobación extrajudicial de crédito. Porque non ten cartos, porque non lle reclamou a Espina e Delfín 1 millón de euros que nos debe. Nin lle cede a presidencia da mancomunidade Espina e Delfín para que os outros non lle podan reclamar. Haberá que preguntarle, señora alcaldesa, que le pasa con Espina e Delfín? Mire, advirto por primeira vez, ciñase o punto da orden do día. Non está falando do punto da orden do día, queda advertida por primeira vez. Estou explicando, señora alcaldesa, porque non ten vostedes cartos para pagar o do stand de Noia. Queda advertida por primeira vez. Hai cartos e así o reflicta a documentación. Siga. Entonces, ahora tráenos aquí, despois desde o documento de Noia entrou 2 de marzo no Concello, e a señora alcaldesa dixo por activa e por pasiva, e o que me molesta é que tamén o dixo a interventora, o que quer decir que lle ocultaron as facturas a interventora, porque a interventora non ten ningún interés en decir que non había ninguna factura pendiente para traer a aprobar aquí o pleno, o sea, cando a interventora non trouxo é porque non o veu. E por que non o veu? Porque alguén o tuvo guardado. Entonces, traino ahora diciéndonos aprobación de cuota del stand. Los niños del stand necesitan que se le pague. Claro que necesita que se le pague, pero non necesita que se le paguen en decembro. Necesitaba que se le pagaran en marzo. E vostede, en vez de pagarlle os rapaces do stand, pagoulle os cazadores que viñeron comer e dormir a Muradana. Eso era prioritario. Vale? Entonces, ahora ven a que lle aprobemos nosotros o reconocimiento extrajudicial de créditos. E nós vamos a ser coherentes e nós non vamos a aprobar ningún reconocemento extrajudicial de crédito. Xa lle dixemos por activa e por pasiva. E me parece moi forte que tuvera usted esta factura desde marzo hasta ahora, sin pagar. E logo di que no ano 2015, mentras gobernou o PSOE, non había convenio. Será porque nadie nos propuxo convenio? Ou tiñámoslo que inventar nós? Porque é moi fácil facer demagoxa, como fai usted. Pero claro, señora alcaldesa, hace magia. Porque resulta que no Parlamento de Galicia, que non teñen representación en ningún outro sitio, Compromiso por Galicia, que son 4 gatos, resulta que meteron enmendas pero vamos a ver, hombre, es magia, usted como meteu enmendas no Parlamento de Galicia, si non ten representación en ningún lado. E aquí la tiene gracias al Partido Socialista, que asentamos aí por error. E agora estamos sufrindo, vale? A usted e a aqueles dous que están ali. Estamos sufriendo eso. Siga co punto da orden do día. Como sigo na orden do día? E por eso, vostede foi capaz de ter a factura sin pagar. E tuvo que facer unha modificación de crédito. Non porque non houbera cartos. Claro, a modificación de crédito fixémola porque non había cartos no orzamento anterior. Non, señora. Fixo modificación de crédito, non unha, fixo 1000 modificacións de crédito porque non ten presuposto aprobado, nin o vai a facer. E despois di nas redes sociales, cando sale cos gatos, que non fai falta presuposto. Eu sei gobernar sin presuposto. Pois así estamos gobernando, así estamos. E queremos saber, señora alcaldesa, se isto é unha aprobación dunha cuota, se a cuota xa está aprobada no convenio ou se é un bluff que trae vostede para tapar a súa incompetencia. E tamén queremos saber por que cos cartos que nos debe Espina e Delfín non se pagan estas e outras cousas. Eso é o que queremos saber, a ver se nos contesta. Porque preguntamos tamén, e preguntou tamén a portavoz do Partido Popular de que partida vai a sacar os cartos para o POS e non o dixo. Nin que usos. Nin os usos, se lo salta. O sea, ela fala, nos preguntámoslle polos puntos do orden do día e ela fala de barcos. Entón, claro, como non hai que na advirta, pois pode falar o que queira. Vai contestar esas preguntas? No, ya sabemos que no, Non se preocupe. Bien, nada máis. Venega. Ben, nos como xa levamos dicindo durante todo este mandato, a nosa prioridade é que a xente poda cobrar, que non será por culpa nosa que ninguén quede sin cobrar unha factura. Con isto tamén dicir que non nos parece que o procedimento no que se trouxe hoxe aquí esta factura sexa o adecuado, e bueno, pensamos,
eu mirando por datas, eu creo que podría ter vido perfectamente o pleno anterior, non ben hoxe. Por min, por nós, polo BNG, pois que cobren os están, pero non nos parecen as formas de ter as cousas. Queremos aproveitar, unha vez máis, sempre que traedes facturas aquí, para implorarlle ao Concelleiro de Facenda que mande máis alá do que mandou no seu día, que era pois unha proposta de obras a facer, un pequeno dossier de intencións a futuro, que manden un borrador completo dos orzamentos que se poda emendar, que se poda traballar sobre el directamente e que os aprobemos canto antes para dar normalidade a vida do día a día do Concello desde o punto de vista económico e orzamentario, e que non teñamos que seguir recurrindo a estes procedementos. Partido Popular, segunda intervención. Ben, pois eu quero facer unha aclaración por alegacións do que vostede dixo dos orzamentos. Dixo que nos enviaran documentación dos orzamentos. O punto da orde do día que vostede incluíu na xunta de portavoces era orzamentos 2018. Nunca nos enviou nada de orzamentos 2018. Como ben lle acaba de dicir o portavoz do BNG, enviou unha intención de un orzamento do 2017. Dos orzamentos do 2018, polo menos nós non recibimos nunca nada. E nos chama aquí con un punto de orden do día que orzamentos 2018 para dicirnos que hagamos propostas. Non me quero estender moito máis porque, en fin, colla vostede o documento que nos enviaron e mire o que pon, faga o favor. Rematou. Rematei, gracias. Partido Socialista, segunda intervención. A culpa de que vostede non paga as facturas en plazo non é nosa, non é do Grupo Socialista. O Grupo Socialista modélicamente deixou un presuposto aprobado, cousa que vostede non vai a facer en toda a legislatura, nin fixo cando a votaron do BNG. Tampouco deixaron un orzamento aprobado. Vale, entón non o vai a facer agora. Estálle mentindo a todo o mundo, mentelle ao pleno, dicindo que o orzamento non se fai por culpa da oposición. Menteulle en Coruña no tribunal de non sei que, dos traballadores de... Menteulle, dicindolle que en noviembre tiña un presuposto aprobado. Mentelle a todo o mundo, porque non lle queda máis remedio. A incapacidade é tan grande que a vostede non lle queda máis remedio que andar mentindolle a todo o mundo. E logo pon o que di unha cousa e pon outra no seu boletín oficial, que ten un boletín oficial onde sale ela solamente e pon o que lle dá a gana, sobrelle tempo. E entón co orzamento fai o mismo. Agora vai a dar pena, porque le encanta, e vai a dar pena, o Concello de Muros non ten orzamento por culpa de los malos del PP e del PSOE. Vale, porque ten un concelleiro de Facenda que está cobrando e non sei que fai, e non foi, levamos 3 anos casi e non foi capaz de facer ningunha sola línea, ningunha. E cando ven algo de Facenda aquí, non sabe ni por onde cogerlo, non ten ni idea, o mellor ten idea, ten muitísima idea, o que non ten vontade nin gana de traballar, lo mismo que le pasa a los outros dos. Más de lo mismo. Por eso está o orzamento sin facer, non por culpa do Partido Socialista. O Partido Socialista deixou un orzamento feito e gracias a eso estades vos tirando do orzamento e facendo 40.000 modificacións de presuposto. Pero con todo e con eso non ides non dades porque é imposible. E así está o pueblo, e así está a xente, e así está todo por culpa de que non temos orzamento. Simplemente por eso. Claro, xa sei que a usted non lle importa, pois usted cobra todos os meses. E o que si fixeron foi facer unha retención de crédito para non quedar sin os seus cartos. Eso si o fixeron. Tan pronto chegaron. Importante. Pero despois do resto, estamos todos así, daquela maneira. E agora vamos a oír as críticas de los supertacañones. Sempre ao final. Nada máis, alcaldesa. Venega. Nada máis que engadir. Tono, queres comentar algo por alusións? Non. Tono, sabe que é verdad? Creo que faz ben e todo. Para a portavoz do PSOE, recolleu as fotocopias do orzamento? Deixas fotocopias aí? Díxenllo cando estuvemos arriba no xulgado 5 veces. Dinllo cando estaban
No, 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 no. Ah, non. Arriba. Si, que escollín, sí, claro. Pero non están feitos, ojalá estuveran rematou o feitos. seu turno de intervención, agora está o concelleiro de falando con Facenda, pero non ten que falar con el, rematou o seu turno de intervención, non é debate, así. Non me deixa falar con vos. Ben. Lo siento, yo tamén. Bueno, non lo siento nada, non me importa. Bueno, eu creo que expliquei suficientemente o inicio do punto de que iba isto, por que era esta cuota, por que é unha aprobación en pleno, por que é necesaria a aprobación en pleno, e torceno como queiran torcer algún grupo da oposición, a realidade é a que unha liquidación que chega en 2017, de 2016, ten que ser aprobada necesariamente en pleno. Unha cousa é o convenio e o compromiso e outra cousa é a aprobación da liquidación. O mesmo pasa con outras facturas, é como cando se acepta un presuposto e logo se paga a factura, non ten nada que ver unha cousa coa outra, e aínda que o convenio é necesaria a aprobación en pleno desa liquidación para poder facer o pago. Así que vamos a proceder á votación. Votos a favor da aprobación da liquidación? En contra? Abstencións? Pois queda aprobada a cota de participación. Con isto remato o pleno extraordinario. Nada máis, boa noite e felices festas, por certo.